Estamos amarrando nas pedras, estamos amarrando no medio dos barcos bateeiros, no verán sabemos que a flota bateeira vai desdoblar e que teñan as embarcacións polo medio causa daños tamén a eles e perjuicios á hora de poder salir e todo eso. O que pedimos é un pouco de agilización nese sentido. A actuación que leva a cabo a Consellería do Mar en Rianxo supón un investimento de máis de 200.000 euros. Inclúe a instalación de 77 novos fingers que habilitarán un total de 171 prazas de amarre, a renovación do firme con madeira tecnolóxica e a instalación de escadas abatibles e un moderno sistema de apertura das portas a través do móvil. Miguel Ángel Iglesias pídelle tamén ao ente autonómico que dé resposta de xeito urxente a outra necesidade que presentan actualmente as instalacións portuarias, neste caso a sustitución do pavimento dos pantaláns que emprega a flota do sector mexilloeiro, que están en moi mal estado. Non hai máis desgracia porque Dios non quere, a verdad. Hai que cambiar as tablas dos pantaláns, todas, porque é unha pista de patinaje. Calquer día destes vai pasar unha desgracia e pois vamos a lamentar non haber cambiado esas tablas ou tomar unha acción como Dios manda en ese sentido. Sabemos que están tamén estudiando ese tema, pero que agilicen un pouco o trámite porque un golpe lévase dun día para outro, non podemos esperar tanto polo tema dos estudios e de todo eso.